Partido nefasto del Dépor ayer en Riazor, que pierde la oportunidad de volver al ascenso directo. Esto es Uno de Nueve, Unos de Nuevo, tu podcast de confianza, pero eso tú todavía no lo sabes. Y es que es un poco complicado ser positivo o lanzar un mensaje de positividad después de lo que vimos ayer sobre el campo ante el Granada. Para esto tengo para comentarlo a mis compañeros Xurxo Gómez, ¿qué tal? Hola. ¿Cómo estás? No. Muy bien traída la camiseta, ¿eh? ¿Verdad? Sí, muy bien, muy bien. 6 de marzo de 2002. Tú siempre tan atento. Qué Pois tiempos, ¿no? Ayer me decía una chica, que luego la veremos en el vídeo al salir de Riazor: yo viví muy buenos momentos con el Depor, tú no, pero yo sí. Y yo, gracias, supongo. Decías para lanzar un mensaje de positividad. Yo no puedo lanzar un mensaje de positividad. Es muy complicado, porque claro. tengo la nube negra encima después de haber visto al Depor ayer, el pasado domingo, cuando queráis, según veáis esto. Esperemos que si no lo estáis viendo el lunes, ya estéis un poquito más arriba que nosotros. Yo he de reconocer que vengo de bajón absoluto. Sí, yo también. Antes decía que tenía como un dolor aquí en el pecho del partido de ayer. También tenemos, que os va a sorprender su entrada, como no, a nuestra compañera Bea Rizado. Oli, o meu mensaje de positividade. Non teño nada máis que decir. Bueno, me voy, vale? La historia es que Xurxo le regaló esta bandera a Bea la semana pasada. Sí. Y aquí la trajo ella. A idea era que chegara pa semana pasada, pero non dio tiempo. Non pasa nada, o sea, Bill non meteu, pero foi a única. Para a xente que nos escoita, Bea ten detrás a bandeira de Camerún. Sí. Ah, claro. E para a xente que ve e non coñece todas as bandeiras do mundo, efectivamente, Bea ten detrás a bandeira de Camerún. Estamos na embaixada de Camerún. No. Nacionalidade do mellor dianteiro do Real Club. Pois ahora mismo sí. Aquí nunca sabes cómo te vamos a sorprender. Y antes Bea tenía detrás la bandera del Depor, que ha tenido que quitar, y ahora la tiene detrás Jorge Lema. ¿Qué tal, Jorge? ¿Qué tal? Bueno, un trozo de bandera. Sí, un anaquiño pa manter aí o tema corporativo, pero bueno, pero sí, no, eu tampouco traigo mensajes de positivos, o sea que Bueno, va a ser un día complicado, pero vamos sí, a afrontarlo todos juntos. Efectivamente. Vamos a facer terapia. Hola, son Jorge, son deportivista. Es lo que toca, es lo que toca. ¿Cómo lo viste, Xurxo, ayer el planteamiento inicial, todo un pouco? Hai uns meses xa, un señor que entrevistaches pola rúa... A esto lle chamas ti partido. Dixo, a esto lle chamas ti partido. Eu pregunto ahora, que planteamiento? Obviamente traballouse, obviamente o Depor non saliu a facer nada contra o Granada, pero a sensación era de estar missing total, de non saber nin por onde lle viña o vento, de non saber como quería atacar, de non saber como quería defender. Bueno, un equipo falto de identidade que xa vimos comentando moito, pero na súa máxima expresión, totalmente superado en todas as facetas de xogo polo Granada, con 0-0, nese 0-1, a partir do 0-1, no 0-2, despois do 0-2, un Depor sin ideas, pasivo e sin reacción. O sea, un Depor que para min foi a nada máis absoluta, non sei se foi o peor partido da temporada. Para min foi pois igual un pasiño máis, pero un máis dentro deste mal Depor que eu creo que ven en declive absoluto. Veníamos comentando ya que el Depor no estaba jugando bien, que no estaba jugando a nada prácticamente, que le faltaba identidad, que no estaba haciendo buenos partidos, pero se apoyaban en el resultado para justificar las cosas. Ahora ya no hay resultado. No, eu creo que o único que cambiou de onte con outros partidos foi que o equipo se puxo en desventaja cedo. Non? En Riazor máis ou menos ibas ao tran-tran, non facías partidos brillantes, pero nunca ibas por detrás no marcador. Que podría ter pasado o mismo si Zaca mete esas que Sí, claro, sí, claro, é que onte os 10 primeiros minutos aínda, pese a salir sin un Depor reconocible ou sin salir sin un plan claro, o Depor ten tres ocasións a base de roubar, a base basicamente de activación, porque o primeiro de Zaca, ese mal control que lle pode dar a Mario, creo que é un roubo de Ricky no centro do campo. Entre Alti e Ricky. Entre Alti e Ricky, despois o de Zaca é outro roubo del mismo, esa conducción que, madre de Dios. A outra é un pase largo, creo que é un pase largo de Ferllo, me parece, sí, non? Unha asistencia de Beckham, vamos. Exactamente, que a pincha ben, pero que despois non é capaz de facerse forte aí na frontal da área. O sea, tes en 10 minutos poderías terte adiantado outra vez como te adiantaches o día do Eibar a primeira vez que chegas. Que pasa? Que o que marcou primeiro foi o Granada e a mí sí que me dou a sensación onte por primeira vez me dou a sensación de que Riazor lle pesou moitísimo ao equipo. Pero Ayer foi de esa sensación de bloqueo de Dios mío, Non se saliu. eu non quero o balón, o sea, non me pases, por favor, que é algo que nos últimos anos vivimos polo menos. Durante varios tramos de temporada con todos os Depor que houbo. Hasta este ano eu creo que o Depor xogara mal en Riazor, pero non era tanto por esas, era máis que unha cuestión de que non tiña as ferramentas que de presión, que esa sensación Medo de responsabilidade, escénico, de medo escénico de por favor, eu non quero a pelota para nada. Pero Non. pola reacción da afición, dis. Eu creo que sí, xa sei como se vai interpretar esto, ya estás culpando a la afición. No, no, ao eu de contrario. feito, no, cando é así nunca, <laughs> realmente nunca culpo a afición, o que culpo sempre é a que unha parte de ser futbolista profesional e ser futbolista de élite é tamén saber lidiar con estas cousas. E creo que onte houbo moitos Cesou. futbolistas que non deron o nivel pa rendir baixo A ver, que a afición eu creo que non fixo outra cousa que estoupar a nivel de ibas acumulando e onte xa foi como mira. Sí, pero yo no creo que haya que pitar en el minuto 20. O sea, no estoy echando la culpa a la afición porque no la tiene, desde luego, y hay que protestar, pero tienes mucho tiempo para protestar como para estar É que eu pitando creo en que el a xente minuto está moi 20, cansada. porque Claro. sí, pero estás en el minuto 20 del Pero que partido. queiras Y era ou una non, barbaridad lo de ayer, Sí, o sea, no, una absoluta o de locura onte el que foi- estuviera Ya, pero en ao mellor Riazor tamén ayer. é unha maneira de buscar a reacción. Eu que sei, é que eu entendo. No, Ya, pero pero es quero que el Depor nunca sabe lidiar, Sí, nunca sabe encontrar Claro, la pero é que eres reacción así. profesional. Por supuesto Claro, que sí, la culpa es de ellos. Estando de acordo con Lucía, que eu tamén son dos que penso que non hai que pitar ao equipo. Creo que hai que esperar ao 90. Hai que esperar al final. Y al final protesta. Pero se pasa eso porque isto non é perfecto, a vida non é justa, No, claro. todos temos que desarrollar o noso traballo en circunstancias non sempre favorables ao 100%, tes que saber sobrepoñerme deso, e aí sí que Claro. estou con Bea tamén, non? Pero sí que é certo que, ostras, falámoslo, estábamos falando antes con Bea, publicamos un tema ahora pola mañán na web, eu creo que isto falámoslo aquí máis veces, o sea, o que non era normal probablemente era a tranquilidade que había Claro. antes. Aquí Xa, o Depor estuvo este ano 5 partidos sin ganar, Sí, eso es verdad. era unha balsa de aceite, e isto en A Coruña non pasaba, o sea, non pasaba. Os anos de barro, non, quizás fixo que a xente collera un pouco de perspectiva e tal, pero ao final non podes quitar eso de dentro. E sí que eu, non sei vos, pero eu notaba que había un descontento latente Claro. e díxenvolo máis veces que isto no momento en que explotara non iba a avisar. Iba ser de 0 a 100 e iba a ser pois o que pasou onte, que onte moita xente escribíame sorprendido. Joder, que pasou en Riazor? Que está a xente... Tampouco parecía que estaba tan mal o asunto. No, bueno, no, porque a tranquilidade dábanche os resultados. No, é máis que moita xente non exteriorizaba precisamente por, o sea, non é que Por estaba eras eso. tranquilo, pero moita xente non se atrevía a expresalo. Como vou pitar Si estamos si estamos ganando. Ou como vou pitar ou como siquiera atreverse a criticar. Bueno, Claro. nos precisamente no podcast aquí falamos moitas veces das dudas que nos deixaba o equipo e a xente que nos escoitades e nos vedes nos comentarios dice, "Buah, pero tampouco sodes uns exagerados, Hai de tampouco todo, sempre tampouco hai de é pa todo, tanto, no? claro. Hai xente que non ve lícito criticar cando o equipo ve gañando. É normal, Claro. é normal. Que pasa? Que eu é o que digo sempre, poderás saber máis de fútbol ou menos de fútbol, pero a xente o que non é imbécil. E cando a tratas como imbécil, pasa o que pasa, que no momento no que non hai ese argumento que é o resultado, estallas. Eu creo que un pouquiño, xa falamos máis veces, a min pareceume fatal a rolda de prensa que deu Sí. Antonio Hidalgo contra na previa do partido da Real Sociedad B, Sí. igual que esta última previa ao Granada sí que me gustou moito. Eu creo que aí a afección colleu a matrícula. É que eu colleu a creo que esa matrícula. roda de prensa estoupoulle nas maus Claro. este domingo, Pero y no es mucho mejor la rueda de prensa que da ayer, eh? Despois do partido. Sí, o sea, la autocrítica que hace Hidalgo ayer Eu la hace porque es una autocrítica obligada, Eu quiero decir, porque no puedes negar la obviedad, pero paréceme máis suelta, difícil. Pero suelta continuamente las frases de esto es muy largo, hay que mejorar, pero llevamos no sé cuántas victorias, pero llevamos no sé qué. Eso que lo digan otros, pero no lo digas tú en ese momento. A min eu despois No do partido creo que seas son máis comprensible. Claro. O sea, parece E non todo podes máis non podes entendible. ir a destruir ao equipo. No, a destruirlo no, pero tienes E que máis hablar de lo despois que do de onte, o tienes sea. que hacer autocrítica, hablar de lo que ha estado mal, pero no estar recordándole todo el rato a todo el mundo que ya has ganado no sé cuántos partidos y que Ya, esto es muy porque la largo y gente no no es sé qué. Porque ya lo sabemos. Xa. Claro, igual no es lo que necesita la gente escuchar en ese momento. Pode ser. Pode ser. Aquí Pero que vimos necesita o equipo? Tamén ten que falar para a xente e ten que falar para o seu equipo. No, pero igual probablemente a roda de prensa de onte non fora tanto o problema puntual da roda de prensa Claro. de onte, senón fora os problemas que viñeches arrastrando claro detrás. A mí recordou moitísimo, tamén o comparei antes, fixen unha comparación que a Bea lle gustou moito, comparei no outro día con Arbeloa. Con Arbeloa o viernes, cando lle preguntan na roda de prensa a qué juega el Madrid? El Madrid Despois de gañar contra o Celta. despois de ganar 94, Sí. el Madrid juega a ganar. Ah, bueno. Vale. E cando non, É que cando non ganes, Claro. Claro, pero é o de Hidalgo do día do Eibar ese de es que vamos cuartos e nunca había vivido un ambiente tan pesimista. É un pouco eso, o sea, Sin esa arrogancia, sin esa arrogancia, sí, claro, totalmente. Pero é un pouco ese rollo de protexerse nos resultados. Claro, vale, a mí paréceme moi ben que te protejas nos resultados, pero é que despois tes que poñer o peito cando non teñas resultados e a xente che diga, a ver, que? Claro, é un problema, aquí, insisto, aquí vimos entrenadores non facelo moi mal no campo, pero perderse polas rodas de prensa. Es que para el que lo vea desde fuera es muy complicado, o sea, sin saber Sí. nada y estar aquí es muy complicado entender cómo la gente puede estar tan crispada con un entrenador que Claro. tiene al equipo como lo tiene y donde Sí, lo sí. tiene y con Sí. lo que ha conseguido. De feito- Pero cada vez máis xente se dá conta de que o equipo non xoga ben. No, pero- Non solo na Coruña, fora. Pero eu creo que é para reflexionar tamén de o propio Antonio Hidalgo e no propio club tamén, o sea, Sí, sí, claro. quero Sí, dicir, porque sí, esta sí. situación ao final a mí recorda un pouco a que vivimos o ano pasado a final de temporada, o sea, ascendes a segunda división, consigues unha salvación Holgada. holgada e cómoda. Os últimos 4 partidos crean unha crispación que ahora olvidámonos, pero pedíose a cabeza de Fernando Soriano e de Benassi en Riazor. O sea, aí terías que o primeiro que tes que facer é mirarte un pouco e dicir, ostras, estamos no mellor momento económico, social e deportivo do club, probablemente do último lustro, Sin seguro, duda. cerca da última década, pero bueno, hubo aí uns anos en primeira división. E a xente está de uñas. E ahora Hidalgo, joder, eso que di el de nunca he vivido un ambiente tan pesimista estando cuarto, pregúntate por qué, o sea, realmente aí el pensará genuinamente que a culpa é do entorno. Non sei se, o sea, porque cando pasa eso eu o primeiro que faría era, non sei, mirarme pa min, sentarme e dicir, o sea, que estou facendo mal Claro, pa ¿por qué no conecto con la gente? ¿Por qué Claro. no termino Probablemente de...? sí, probablemente si o pense, porque realmente que ti te pos a mirar desde a súa perspectiva é como eu cheguei para competir, para estar, Claro. para meter o equipo en playoff, estou metendo o equipo en playoff. Esta xente viña de 4 anos en Segunda División B ou Primeira Federación. Viña dunha salvación, eso, holgada ao final, pero cun cambio de adestrador no que en algún momento, bueno, cando chegou Óscar Gil Sanz o equipo estaba en descenso e non parecía tan fácil salir de aí. Claro. Entonces, das un claro paso cara adiante a nivel de proxecto, a nivel de estabilidade, a nivel de competitividade. Eu tamén entendo que el de primeiras alucine un pouco. Ahora ben, é o que dis ti. Está ben que alucines de primeiras, pero igual tes que facer unha reflexión De por qué. de por qué pasa eso. Es que yo siento que nunca, o sea, que desde el primer día que llegó no se llegó a conectar nunca con él. O sea, siento, o sea, yo sé que venir a Riazor es complicado, venir al Depor es complicado porque hay mucha exigencia, porque siempre está el run run, pase lo que pase, es muy complicado, pero tienes que saber manejar eso. Y yo siento que Hidalgo llegó como de uñas desde el primer momento y así Sí. sigue. Sí. Y así Sí, ha hai seguido. adestradores que non conectan, pasou moitísimo con Cano, evidentemente, que non conectaba, a pesar de que o equipo tuvo momentos de bo Sí, xogo. momentos de xogar ben, sí, e de sacar bons resultados. Es una situación de estar a la defensiva continuamente. Sí, pero é que Sí. chegou así. Por E eso lo despois, digo. Eu creo que cando adoptas ese tipo de actitude despois darlle a volta, É moi difícil. é máis cando te está abrumando todo o que está pasando, e podo chegar a entendelo, sin ser eu a que vai a defender o xa Hidalgo, claro, despois darlle a volta á tortilla é moi complicado. É moi Xa é Sí, difícil es difícil, cando no, todo pero... te sí, acompaña, no, si pero, chegas o así, sea, pero... a min o que me sorprende é que siga pasando isto hoxe en día no que se controla todo tanto. Claro, es que O sea, esa es la cosa. O sea, el chegaba Eu creo aquí que se de intentou novo. reconducir despois da roda de prensa de... Sí, bueno, pero Pero cando non crees, claro. cando non crees neso, Exacto. Tampouco sei se é posible. Non sei, eu acórdome nesta situación, o outro día falaba, creo que os compañeros da COPE entrevistaban a Oltra, e falaban de... E Oltra decía que a Hidalgo lle recordaba o que viviu el aquí. Pode que teña razón, pero Oltra non sei se era consciente de que el tamén tuvo moito que ver en que o ano do ascenso no que bate o récord de puntos, moitas críticas tamén eran cousa del, porque Oltra non soubo, isto eu creo que incluso lle cheguei a dicir a el de non soubo gestionar o éxito. E cando estás ganando é cando tes que aproveitar pa establecer esa conexión, porque que despois se non aproveitas Sí, e cando é moi vas ganando Ya. solo pasas facturas, cando perdas Véñeche de volta. véñeche de volta, pero rapidísimo. E claro, aí tes que aproveitar pa facer eso, tes que aproveitar pa saber conectar, e claro, se o único que fixeches hasta ahora, se o único no que te respaldas son os resultados, cando os resultados desaparecen, vas ter un problema, porque é que ademais, que isto xa non é unha cuestión de opinión nosa ou de como vemos a Hidalgo nós. O equipo velo sobre o césped é o mismo. Onte volveron a ser os mismos problemas. Un equipo que cando quería ir arriba, o Granada salía fácil. O Granada, que estamos falando dun equipo da tabla media baixa, un equipo moi normaliño. Estaba a 2 puntos del descenso antes de venir a Riazor. Efectivamente, claro. Despois, méteste atrás e métenche o gol que che meten. Co balón foi un esperpento. Non é que Hidalgo caia mal, porque sí. No, claro. O sea, eso é como unha guinda no pastel. O problema é o que se ve Se o no equipo campo. xogase a Dios da maneira sí, que claro, fose, a mí dáme igual. Da maneira que fose, porque eu escribía esta semana, ojalá jugar como el Sí, Deportivo claro. de Fernando Vázquez. Sí, Creo sí, que a xente non ten memoria nese sentido. Que o Deportivo que ascendeu, que máis ou menos podemos botar a comparativa un pouco de aquel Deportivo con moitos problemas, pero bueno, candidato a subir, con este Deportivo que vén de abaixo, pero candidato a subir tamén. Facendo esa comparativa, a ver, aquel Deportivo era brillante? No, ni moitísimo menos pero aquel Deportivo sabía o que xogaba. Sí. Eu creo que Sí. seguramente si o equipo xoga feo, pois a crítica sería que xoga feo e que podría xogar mellor, pero polo menos poderías agarrarte e dicir, no, mira, pero que esta é a miña identidade Claro. e son competitivo aquí, o equipo síntese cómodo aquí. Que eu que veño defendendo, lémbrome de no parón de Nadal escribir un análisis un pouco de a que juega el Depor de Hidalgo e un pouco repasando a que viña xogando o equipo. 3 meses despois sigue sendo un pouquiño Eu o mesmo. empezo a ter as dudas de hai, o sea, non hai ideas ou hai como demasiadas, sabes? O sea, non hai plan ou hai como un batiburrillo metido nun bote que o agitas e como vamos probar. Creo que un Non pouco está salindo, un vamos probar batiburrillo, esta. porque claro que hai ideas, claro que se Entonces, traballa, pero é claro que casi se traballa. Non sei que prefiero. Claro que se traballa, pero o equipo vive na indefinición constante, seguramente porque a plantilla dentro de que pode Pero si ter hubiera una idea, nivel un plan, non habría tanto cambio continuo de todo. Pero a eso me refiero, eu creo que hai o batiburrillo que metes dentro do tarro, agitas Que le dá continuidade a las ideas un partido? Non sei. Ollo que eu creo que a plantilla non é tan coherente como a xente pensa Ah, e como no, por pensamos. É unha plantilla, eu creo que é difícil de manejar, non desde os egos, ni moitísimo menos, sino desde pois moitas veces o de Hidalgo, que defensivamente son xogadores que non saben sufrir, que cando vas arriba non eres robador, como di el moitas veces, que meténdote atrás, porque non fichaches centrales, non eres bo, que cando tes que sacar o balón xogado tes moitísimas dúbidas, pero cando logras sacar o balón xogado tes problema de que aceleraste moito porque os teus xogadores tenden ao vértigo. Como tendes ao vértigo, precisamente contra o Granada, por exemplo, que é un equipo que se mete atrás, non sabes que facer co balón porque non hai espacios. É unha plantilla que eu creo que non é tan boa. Ahora ben, ten máis talento do que estamos Uf, muchísimo. vendo. Porque aínda así, é que o problema de toda esta situación é que dá a sensación de que o Dépor onte perdió para quedarse a 10 puntos do playoff. E realmente Está en playoff. Estás en playoff, e no peor dos casos que estamos gravando o lunes, o Almería xoga esta noite coa Cultural na casa. Vamos poñer que o normal é que o Almería gane na casa a Cultural, no peor Bueno, dos casos cuidado con Rubén de la Barrera. Cuidado coa Hypermotion, no peor, pero bueno. Sí, Vamos a no, poñernos que pode ser, no, Lucas Ribeiro, la Lucas Ribeiro. non damos Bueno, por igual. feito, non demos por feito nada na hipertensiones, pero Almería na casa contra Cultural o normal é que gane. Vas quedar a 3 puntos do ascenso directo, a un partido, además, co Co único golaveras rival ao que lle tes ganado, o golaveras sí. ganado, o sea que van ser O ideal. tres puntos de verdad. Que estea o segundo Claro, o Almería é o ideal pa nós. Sí, claro. Entonces é eso, esta sensación que hai de catastrofismo tan propia do fútbol, por outra parte, que é? Pola situación en sí ou porque moitos vemos que ou víamos que non era sostible, o que estábamos vendo non era sostible. Dicía Bea, oh, é que rajar moito hoxe é de oportunistas. Eu, oportunista sería se non nos viñéramos avisando, Sí, pero, sí. Claro. pero é que se andúvamos ca campanilla como de fin del mundo está Xa, cerca. pero eu non quería sentarme aquí a dicir os lo dije. Claro. Pero sí, os lo Bea dijimos. non quería ser, Pero- non quería ser esa persona de os pero lo penso dije. que como nós insisto, Sí, a xente a xente non é non imbécil. veía. Tal y como sí. está el Depor y con los resultados que ha conseguido, si el Depor ayer hace un buen partido, nadie va a pitarle al equipo. O sea, No, no. Se perdes quiero por decir, accidente. y si no Ou bajas se los perdes brazos por cuando quedan accidente, exacto. 30 minutos, o sea, quiero decir, no, Ou se nadie perdes le por va a accidente. nadie Exacto. claro, É que nadie le va a pitar a al diferencia equipo, porque se puede perder, claro que sí. entre ter contos puntos ten o Depor 49, pode ser. 49. Entre ter 49 puntos dun xeito ou doutro, podes ter os mismos resultados, pero de diferente xeito. Claro. Que dá a Claro. sensación de que moitas vitorias foron por accidente. Non, Demasiadas. bueno, As victorias non de perder por calendario moitas foron por accidente. Viñámoslo contando últimamente, o sea, das últimas creo que o Depor levaba, non sei se eran 6 victorias nos últimos 8 partidos, sí. A 6 pola mínima, dúas delas no descuento. Daquela como maneira. foron daquela maneira, claro, o sea, ao final é como, vale, esto en algún momento como nos di un aficionado lle dixo a Andalucía, non? En plan, xogamos igual de mal, pero a sorte acabouse. Acabouse. Claro, pero es que es total. Y yo creo que la frustración de la afición del Depor es básicamente por ver que no les da, o sea, que son incapaces y que hay jugadores que están incluso involucionando, o sea, que cada vez es peor, Que o equipo o sea, eso es involuciona. por el No último mes ti poste a facer unha retrospectiva do último mes e o equipo vai perdendo O sea, cada más vez allá de por el máis cousas. resultado, ver al equipo perder, que no pasa nada por perder un partido, es la sensación No. esa de es que no, o sea, no da pa máis. De que o viñamos ver, de que o víamos Sí. vir. É un partido solo Y xa, cada vez pero é peor que y Claro, é que pa min iso casi é o peor. Sí. Que Bueno, eu veixo costa abaixo sin frenos. Vamos a escuchar a Hidalgo, que tenemos un trozo en el que habló precisamente de una de las cosas más comentadas, que es el juego directo del Depor, los balones largos continuos de Ferllo. Vamos a escuchar lo que dijo. Si tú te pones a analizar el porqué de esas cosas, es muy sencillo. Al final, cada vez más los rivales van a par esa última línea y son capaces de igualarte en cantidad y número de jugadores que tienes tú en campo propio y en campo rival. Las ventajas están a través de terceros hombres y situaciones de ventaja seguramente a última línea y ser muy ganador en esa situación para poner gente de cara. No estamos siendo ganadores ni en una ni en otra. Nosotros también estamos obligando muchas veces a golpear a Luca hoy en muchas jugadas. Ellos han sido algo más ganadores en esa situación y eso sí que es una situación que tenemos que mejorar urgentemente, porque al final cada vez todo el mundo te está igualando, te está yendo a pares. Esa última línea la tenemos que ganar para poner a gente de cara, ver dónde podemos mejorar y pues, dónde podemos tener ese punto en el que eso nos dé una tranquilidad más para poder ir al último tercio, pero luego iremos al último tercio y eso sí que es una situación que debemos mejorar urgentemente. Bueno, esas son as palabras de Hidalgo. Pois eso, un equipo que non se atreve a sacar o balón xogado desde atrás, moitas veces por minimizar riesgos, comprensible de vez en cando, non sempre vas ser un kamikaze, evidentemente hai que xogar con ese riesgo-beneficio, pero que xogar directo, decía Hidalgo, temos que ser máis ganadores de duelos, xa, pero que si non tes ganadores de duelos non podes xogar directo. directo. O outro día, creo que pasáchesme ti a transcripción ou Lino onte en Riazor, Lucía, que che dixen un palito aos xogadores, sonábame, o sea, lendo parecíame un palito aos xogadores, escoitando dáme a sensación de resignación, de que queres que faga? Pois terás que facer outra cousa. Claro. Nos tendrá que valer. É que a miña sensación é, claro, es que se te ven, é que mira el Granada, sabes? As palabras destas é, joder, mira el Granada, nosotros tamén fuimos a apretar Xa, pero arriba con mellor- y mira ellos. Les salió mejor. Claro, de mira, ellos su portero la golpea bien ou sus delanteros ganan. Tuveches un mercado de inverno para no como fichar el nuestro. a un ganador de duelos arriba, Claro. tes a un xogador que está a súa bandeira detrás aí, que obviamente non é a quinta maravilla, a oitava maravilla do mundo, No. pero é máis ganador de duelos que desde logo que xogou de titular e que un Mulattieri que está missing total. Que pois algo tes que facer. E logo decía Juanma Lillo unha frase que a min me gusta de moito, que dicía algo así como lo máis arriesgado es no arriesgar. Ti cando xogas directo, o balón, si non gañas, vai volver máis rápido pa atrás. E ese é o problema. Ese é o problema. O Depor, Pero ao final, por non arriesgar... O problema é que, pero é que a min o problema é que aquí, escoitando aquí a Hidalgo, dá a sensación de que, en plan, chavales, arreglaos. Si nos vienen a apretar arriba, esto es lo que hai. É en plan, hostia, pois sí que é preocupante, normal que a xente este preocupada, Claro, porque pero que eso demostra unha impotencia, unha falta de ferramentas Sí, terribles. Que pasa? Que como nos veñen a apretar arriba, xa xogo directo por sistema. Claro. Se tes dianteiros dominantes, e centrocampistas que gañan ese segundo ou centrocampistas que gañan ese segundo balón, perfecto. Pa min paréceme lícito, é un xogo que pode ser superbonito e se o equipo está cómodo, maravilloso. Pero que non o tes. No. É que non o tes, nin fixeches por telo, entonces terás que buscar outra cousa. Pois terás que meter a Mario na base, terás que meter a Patiño, terás que meter a centrales que saquen mellor o balón xogado, terás que primar pausa, terás que pedir, mira, si fallamos, si perdemos pases, si pasa o que pasou con Carlos Marín no partido do Córdoba, contra o Racing de Santander, no pasa nada, yo pongo el pecho por delante y las balas a mí. Pero quero esto, porque esto nos vai dar a largo plazo máis beneficio que déficit. Pero non pasa eso. Non. Bueno. A uno de los que seguro que no le gusta mucho este juego directo es a Ricky. Vamos a escucharle también en zona mixta. Sí. Creo que, bueno, que no hemos estado nada bien. El vestuario está bastante fastidiado porque, bueno, éramos sabedores de la oportunidad que teníamos para meternos arriba. Y bueno, no queda otra que mañana corregir, durante la semana analizar los errores que hemos tenido y ir a Ceuta a ganar. Bueno, creo que la primera parte hemos amenazado poco esa línea de 5 que tenían. Veníamos bastante al pie. Bueno, creo que encima en zonas donde ellos estaban cómodos para presionar y luego, bueno, la segunda parte a raíz del gol que meten, pues un poco precipitados, un poco ansiosos, creo que nos ha podido un poco la situación y bueno, un poco, pues ya te digo, precipitados y desesperados. Moi precipitados. Dicía eu que Riqui parece 5 anos máis vello desde que chegou a... En cinco Pois levo aquí semanas. 5 semanas. Habría que hacer eu che final de un temporada reportaje sobre Eso eso. é como envejece a frase de Pablo Martínez. Sí, de un año en el Depor son como 7 en otro lado. Riqui, Los años del perro. Riqui que volveu a salir el a falar, vai camiño de El Loureiro de dos. Loureiro, o sea, Convertirse en Loureiro, sí. E aí hai algo que subyace. Pa min é un problemón. A min Vamos a comentarlo ahora porque el otro que salió a dar la cara ayer fue Altimira. Exacto. Claro. Vamos a Riqui e escucharle. Altimira. Deixa de marinar eso mentres escoitades Altimira e ahora falamos. Bueno, la verdad que nos vamos con mal sabor de boca. No ha sido de nuestros mejores partidos tanto ofensivamente como defensivamente, pero bueno, le hemos intentado hasta el final y aunque sea muy duro, ya hemos perdido una oportunidad muy, muy importante. Esto es muy largo, queda mucho y hay que seguir trabajando. Nosotros intentamos hacer lo mejor posible. Hoy ha salido un partido, pues, no, como he dicho antes, no de los mejores. Es verdad que hemos tenido algún acercamiento, pero bueno, no hemos estado del todo fluidos. Entendemos también el enfado de la afición y bueno, como he dicho, toca seguir trabajando, aprender de los errores y queda mucho y a pensar en el Ceuta. Queda mucho, esto es muy largo. Moitísimo. Demasiado largo. Como el partido de ayer que añadió 10. Buah, ya, foi como para. Fue horrible. O sea, yo cuando vi el Por cartel unha vez que un árbitro Eu estaba añade, pedindo por unha vez que un árbitro añade o que se Claro, debía. antes del 0-2 sí, pero ya con el 0-2 Xa, otros pero bueno, 10 minutos pa de algo que espectáculo. pa algo que se fai ben hai que aplaudir. Outra cousa é que a nós nos doese no corazón, pero Bueno, pues sí, fueron Riqui y Falaron Altimira Riqui e los que Altimira, que levan aquí 4 días. 4 A días. min eso Pa mí, o sea, pa Parece min ben. desvela un problema de fondo. Claro, unha falta de liderazgo, de carácter, de Que lo hemos comentado ya Iso é muchas que igual veces. Loureiro xa está cansado de salir No, claro, yo tamén. entiendo que Loureiro ayer diría Vale, pero hai máis Pero hai máis pero caras Loureiro nin Exacto. siquiera é capitán. Exacto. Claro. Claro, Aínda que pero aí pareza a veces, tes sí. capitanes ademais que teñen o cu pelado de xogar, como é por o caso de Escudero, José Ángel. José Ángel, Yeremay non xogou, pero bueno, Villares non xogou Villares tampouco, non xogou. pero ostras, hai José xente Ángel Escudero hai xente aí Sí. nese vestuario que mandara a dous chavales que ao mellor aínda non saben onde queda a Torre de Hércules, porque levan aquí 3 días contados. Ostras, a min paréceme que é Mal síntoma. Moi Moi mal. mal síntoma. Mal síntoma. Moi mal síntoma, porque aquí, claro, é que é moi bonito xogar ao Depor, todo o mundo elogia a afición e tal, tal, pero Además, justo ayer era el día para que saliera a hablar Loureiro, porque yo creo que todos estaríamos más tranquilos. Pode ser, pode É que eu ser. creo que Loureiro dixo, Pode ser. O que pasa que o mellor imaginar Pues nos hubiera esto é como calmao. falamos co tema de Barcia cando non xoga, que é en plan, imaginade como debe estar Barcia pa que Hidalgo ni siquiera o considere. Imaginade, Loureiro igual onte estaba como tirándose Claro. en plan, No soy psicólogo, soy central. Sabe? Tira nunha esquina do vestuario así como en plan, Soy eu non central, quero, eu non o lateral. O central zurdo ahora. Sí, non sei, claro. Non Bueno. sei, pero bueno, pero non deixa de ser un problema que non haxa nadie aí que levante a man e dixa, no, tranquilos, salo eu. Sí, poño eu Salo eu a dar o peito, explicacións sí. que a de hoxe non merecedes vos, Riqui e Altimira, comervos esta. Me decía Altimira que bueno, que entendía el enfado de la afición. Vamos a escuchar el enfado de la afición. Ay, Dios mío. Ay, Dios mío. Sí, ahora escoitamos. ¿De qué te pareció el partido? Que partido? Che chames este partido. Estoy muy enfadada y muy indignada. ¿A qué juega el Depor? Es que es lo que me pregunto yo, ¿a qué juega el Depor con este hombre? No lo sé, los vuelve locos. Patiño en un lado, lo vuelve loco para allá, después jugamos desde atrás. O sea, 10 minutos y aún encima... ¿Qué ideas tuvo? Jugar desde atrás con Arnau. O sea, jugando el balón desde atrás. Pero vamos a ver, tira el balón a la olla, que te puede salir bien. Pues a lo mejor sí. Pero es que no tiene ideas, este entrenador no tiene ideas. ¡Ay, Dios mío! Desastroso, desastroso. No, este entrenador no funciona. Yo no sé cómo estamos segundos. Quien lo vea le parece mentira que este equipo haya estado segundo. Ya jugamos mal siempre, pero se acabó la suerte. No ganamos en el 95 de chiripa por un rebote o por un tío expulsado. Entonces, cuando se acaba la suerte, empezamos a perder. Fatal. Tiñamos oportunidade de poñer os segundos, pero nada. Nada, non se xoga nada, levamos a xogar nada todo o ano e así seguimos. Muy aburrido y el equipo a partir de la segunda parte sin ideas. No supieron cómo ir abajo en el marcador y nada. No, para esto no venimos al estadio. Además, no les vemos implicados con el equipo, no le ponen ganas. Un desastre. Además, poniendo segundos como nos poníamos y peleando por el ascenso. Una ¿De qué te pareció el partido? Que partido? Se chama este partido. Es verdad que la chica se postula a ser MVP del vídeo y que el segundo chico Claro. también es muy gracioso, pero el tercero, el que dice fatal. O sea, esa cara de É que sí, ten tantas capas, fatal. ten tantas capas o vídeo que debía estar en unha nominación porque claro, acapara moito a primeira protagonista, pero o rapaz que di este entrenador non funciona, como se fora un cepillo de dentes eléctrico, sabes? Como en plan, a ver, oh. Quedou Es sin buenísimo. pilas. Sí, a ver, tamén che digo, rímonos. No, Pero es que non nos ayer podemos era, reír. no, ayer la entrevista postpartido era complicada, o sea, la gente estaba muy enfadada y de hecho comentábamos Xurxo y yo antes de bajar a hacerla que no sabíamos si íbamos a encontrar a alguien porque estaba el estadio vacío, prácticamente. Xa. O sea, el estadio en los últimos 10 minutos de añadido, ya antes un pouco, pero ya se vació. É que, o sea, Cousa que entendo, eh? No, por supuesto. Igual que eu, a mí non me gusta que a xente, entre comillas, non me gusta, que non son eu para dar leccións, pero non me gusta, non comparto que a xente opinión, sí. pite durante o partido porque non fai nada ben ao equipo, sobre todo un equipo. No sacas nada positivo. Dicía o rapaz, non está implicado, eu non creo que o problema sexa de implicación. No, yo tampouco lo creo. Non creo que eso aporte nada, sí que entendo que un domingo casi ás 11 da noite ves esta basura, porque foi unha basura de partido, marches que vas facer? Que vas quedar ata o final? Bueno, pois non teño por que quedar ata o final, marcho cando me apetece e punto. Yo nunca lo defendí eso faltaría máis. de irse antes, De irse pero antes, eu tampouco, yo a mí a mí tampouco no me gusta, a mí me gusta esperar y luego ya, pero sí que es verdad que ayer añadiendo 10 y siendo la hora que era y viendo lo que estabas viendo, Bueno, yo hombre. entiendo que esos 10 minutos de añadido dijeras, yo Sí, é que rímonos da E si quedo para pitar. É verdad. Sí, Puerta era una enfermería. decisión complicada. Que Me se quedo entere. para pitar ou me marcho antes Claro, de tiempo. cal va ser, cal é a outra cara da moneda? Quedarme para pitar? Pois marcho xa. Marcho xa e mostro a miña indiferencia así. Porque xa eu creo que hai moita resignación tamén é o que vin, no? Cando a xente marcha tan cedo, xa non é nin cabreo, evidentemente estallou esa rabia de o equipo non xoga nada, non vamos a ningún lado así, pero vexo moita xente xa resignada, é dicir, é que Es que me parece algo que se ve desde hai meses. Me parece más, perdón, me parece mucho más significativo el hecho de que con el 0-2 y un poco después de repente se empezara a vaciar el estadio que el hecho de Sí, porque de los eso é pitos. a definición de creer cero. Sí, En es que en plan, yo poda pasar me algo. voy, claro. É que íboche dicir que nos rimos da chica da reacción. Pa min ese ai Dios mío, é como gracias, Ya, o sea, expresache o que sinte todo o mundo, estate sabes? golpeando a realidade. Sí. Es que era como, no tengo nada más que decir, no puedo más, me voy de aquí. Sabes, quero ir á miña casa, olvidar esto, non sei nin pa que vin. É como Sí, la verdad es que es complicado. Bueno, vamos a nuestro pago ranking ya, que ya llevamos media hora aquí hablando. Sí. Media hora larga. He de decir que creo que este power ranking podémoslo Sí, es un, podemos es un pouco complicado este power ranking. Vamos a... Creo que vais o peor, no? De todos os que En levamos. general, eu Y sobre A todo nota porque media es é baixa. como complicado hablar de cada uno porque te quieres... Bueno, en fin. Te queres matar. Claro, podemos decir las notas y nos vamos a comer. Que ya lo ha visto la gente, ¿no? Exacto. Pero bueno, empezamos con Feryu Por una... recordar. Ay, vamos a recordar, Por perdón, favor. se me olvida. La Por gente favor. que no nos ve. Se me olvidan los que no nos ven. Despois do partido en Real Sociedad B, Mario Soriano encabezaba o Power Ranking, segundo Adrián Altimira, xa chegou aí a segundo. Por eso sale a falar. Xa se ganou galón, Claro. Exacto. galóns de Power Se Ranking. tú vas de segundo no Power Ranking, sal. Exacto, non eres tan bo, espabilado. Terceiro Quagliata, cuarto Diego Villares, que leva varios partidos sin xogar, quinto Luis Micruz, sexto David Mella, séptimo Lucas Noubi, oitavo sempiterno Germán Parra. Vale, antes de que sigas, Mella ayer se lesionó y yo traje esto para que no sea nada, ¿vale? Poñerlle. Cada uno tiene su cosa. Rezamos. Yo traje esto para que O sea opuesto, lo menos posible, o por favor. opuesto ás velas negras da señora esta de Lo voy a Castellón. poner ahí, Pois é a estampita para que sea lo de menos Mella, posible. sí. Que me da mucha pereza ir para atrás, luego la pongo. Está aquí abajo, Vas a estar ¿vale? así, vas a estar así Quédate así todo o que todo quede o del programa. Cando falemos de Mella volves Vale, subilo cuando xa. hablemos de Mella lo pongo aquí. Bueno, Bueno, pues así está el top 8. Top 8. El top 8. Empezamos con Germán Parreño. Con Germán Parreño, que veremos dónde acaba después en este Power Ranking. Empezamos con Feryu, una de las notas más variadas. No mucho, pero sí un poco variadas. ¿Cómo lo visteis a Feryu? Démoslle un -1 como nota media. La nota media fue -1. Yo no lo había Eu non o suspendido. suspendín tampouco. Eu sí. Yo no lo suspendí. Non me gustou Es verdad nada. que me transmitió más inseguridad que otras veces, pero no Estuvo lo a punto de comerse unha... Sí, o balón ese ao espacio que volve Sí. a dudar e sale moi mal. Despois fai unha boa parada e tal, pero é unha boa parada que fai porque se mete Claro. nun problema. Entonces... E logo está o tamén eterno debate do xogo directo. Claro. Claramente aí non é culpa de Ferllo, de No. feito Claro. ponlle un grandísimo balón, dicíamolo antes, a Zaca, Sí. pero boísimo. Era unha asistencia. Que pasa que, sí, o que pasa é que creo que tamén no primeiro gol pois é un fallo en cadena que tiñamos a captura, bueno, xa non metemos, mirad, leede a lupa Exacto, despois pola tarde. o luns, mi lupa. O luns pola tarde, exacto, autopromoción. Sí. Igual pode sair aí, bueno, un balón un poquiño difícil, non transmitiu seguridade. No, a mí Non transmitiu seguridade, a min, pois dentro do baixo nivel do equipo, obviamente non foi do peor, pero tampouco me Eu creo que, o sea, aprobar alguén despois do partido de onte. Sí, claro. Partiendo de la base de que yo, exactamente, de que se podía haber suspendido a todos, Sí, claro, a ver. bueno, A menos todos, a Bil Nsongo. Cuando te pones a hacer las notas es que hay veces que apruebas alguno porque dices, es que es lo que me pasó a mí con el siguiente, que dentro de todo esto pues no estuvo tan mal, ¿no? Igual Sí. pecamos un poco por ahí. Bueno, Ferllo tiene un sólido -1. Sí. ¿Dónde lo tenemos? Ahí. Aí Baixando ao Baixou. no 10. Vale, seguimos con Altimira, ¿no? Vamos. Sí. Altimira. A mí no me disgustó Altimira. Aquí tenemos a Bea, que no le gustó nada, pero É que a mí no me disgustó O el sea, xa partido me de dá Altimira. como hasta pavor decir o que Porque venía alguien a la redacción hace un rato y decía, ¿a ti te gustó Altimira? Sí, no É que estuvo mal. estaba esperando Así todo, que alguén, con todo el mundo. Que alguén me dixera, reforzase. no. Sí, quería reforzar Pero o non meu... encontrou de pero momento. No. Eu non sei se é que eu traía o listón alto. Eu non diría que me gustou. Bueno, porque xa, pero dentro gustarme é Claro. unha palabra pero, moi jolín, foi unha sensación general de, bueno, pois polo menos Altimira dentro de, Sí. pois eu non salín con esa sensación. Non sei, Eu vino sí. como hiper mega revolucionado. Aí estou contigo. O sea, en tres cuartos de campo rival como que non sei, super precipitado, buscando sempre o pase entre líneas e como non está entrando, para. O sea, non sei, non me gustou. Prefiro que Volvemos a ao de xente o sempre. intente. Sí, exacto. Yo también. Sí, que pequen por lo menos tuvo voluntad que pequen por e exceso. Claro, sí, tuvo voluntad, pero igual, claro, Que sexa un dos teus mellores xogadores con balón e que máis, un dos que máis claridade teña. Fala moi mal do resto. Claro, sigue falando sí, ben eso de é él. verdad. A ver, a mí é dicir que á hora de poñer a nota igual me afectou o tema de expectativas. A mí ya sabes? con que disparar a puerta ya me... Eso, Pero hai. siento que sí que está entrando nese batiburrillo tamén de No, pois o que decía eu que sí que Lucía, creo, sabes? eu que sí que creo que sí que anda revolucionado, a veces faille tomar malas decisións, pero polo menos vendo cando todo o mundo está morrendo co medo, lle temblan Xa. as pernas ver a un tío que polo menos quere sí, ir, envalentona, que quere ir, sí. sabes, aunque falle, aunque decida mal, pero polo Sí, menos que teña ves que ansia. non lle pesa o ambiente a nivel de ostras, vou quedar aquí escondido. Equivocarase por eso, porque vai a mil revolucións, Sí. así é moi difícil tomar decisións así, pero bueno, a min polo menos dame pa salvalo, eh. Démoslle un sólido cero Salvao de está, nota un media. sólido Salvao cero, está. que hoy un Queda cero aí de segundo, Hoy eh. tener un cero es un mucho mérito, Exacto, ¿eh? Sí. Tenedlo en cuenta, Desde sí. logo. Seguimos con Arnau Comas, que fue la gran sorpresa la entrada de Comas en el 11 y Y para sorpresa de nadie, que volvió a estar teso. Hidalgo no compra la full experience de Noubi, No. no la Está compro más. claro que no. Como se baixou do tren de Noubi? Se bajou. Guau, Creo a que mí eso paréceme é, duro. A eu mí creo que non me eso gusta. é un dos grandes erros e Sí. eu non son capitán a posteriori aquí, un dos grandes erros de onte. Ao Para mí final también. fixo unha alineación pensando máis no vestuario que no que o campo dictaminaba. A mí pareceume dura, a suplencia A mí de me Noubi. pareció Así como che digo que outro día ilógica. non sentín Exacto. que foi señalalo, Tes porque que como quitalo. telo que sacar do campo, porque senón vas perder. Ahora sí me parece señalalo de también. forma dura. Para empezar, co Un plan pouco de partido que injustificado. fixeches de en algún momento se apretar arriba, Noubi é 500.000 veces mellor que Comas. Que polo 500.000. menos non ten ese medo que ten Comas. Exacto, porque no Comas morría co medo. Morría co medo cada vez que tiña que perseguir a Arnaiz ou a Sergio Ruiz, morría co medo. Deixaba o manejar, tal. Evidentemente non axudan as distancias do equipo, que é un equipo longuísimo, terrorífico. Desde logo que Pero non. el contribúe a esas distancias. Pero el contribúe esas distancias e Noubi vai con todo. É que eu volvino a ver Non en Real Sociedad B, pero vai con todo. Eu a Comas volvino a ver en Real Sociedad, que falábamos de fluía o corpo, pois o outro día Rígido, o claro, domingo volvió a volveu a estar teso, o sea, Y outra sin vez. O home do Y si el motivo para meter a Comas es la salida de balón, también podía haber optado por Barcia, que no sabemos lo que pasa con Barcia, que no... Eu creo que non viven de facer un mal sobre todo partido para devolver también a Loureiro a su e por meritocracia, a su vale? lado. Pois si por meritocracia, José non merece xogar e Patiño viña pedindo paso, Stoichkov Zaca non merece non me, xogar. Claro, non me vale o de sí, el gol porque Stoichkov está terroríficamente mal. E Zaca está moi mal e tes a Bil Nsongo que viña de marcar gol. É dicir, meritocracia sí, pero para todos. Ao final dame a sensación de que apostou por galóns e queimoulle nas mans. Es que yo creo que la alineación de ayer era más clara de lo que... Sí. A mí pareceume das máis claras da temporada. Sí, A min parecíame, e o escribimos, das que máis dúbidas me generaba precisamente polo clara que era e se se iba a atrever a facer todo o que o campo dictaminaba, porque non era fácil, non o fixo. Pero o que demostra de todas formas é que Comas sigue no mismo punto no que estaba na primeira volta, o sea, o Depor parecía que no. O Depor pasoulle por encima por completo. O sea, porque ahora xa non pode ser unha cuestión física. No. No, o sea, o que se viu onte non é unha cuestión física, ese medo de non salir, bueno, eso, falla no segundo gol terroríficamente. O do segundo gol, claro. É terrible. Un despeje que vai de cara e sí, leva por diante a Patiño, e regálalle o balón. Sí. Noquea a Patiño e déixalle o balón aí morto, sí, terrible. Terrible. Bueno, y por eso tiene un sólido -2. Bastante Está fuera. bastante condescendientes fomos, creo. Está fuera de todo, de todo. Sí, está fuera de todo. Comas. Seguimos con Miguel Loureiro. ¿Cómo lo visteis a Loureiro? También está suspenso, ya os adelantamos. Sí. Outra vez incómodo. Sí, es que no... Claro, que ao final No fluye. Claro, cando lle exiges tanto, como xa falamos aquí de ir cambialo de lado, pedirlle tanta responsabilidad. Outra vez volviu a ter que ser un pouco organizador por esa banda esquerda porque non había nada, tiña que ser el o que dividir aí como nos últimos minutos en Zubieta. Despois eso, se por encima o equipo non está ben, eu creo que se contagiou un pouco desa, Home, claro. desa histeria Sí, claro, colectiva, claro. Non foi capaz de manterse. No, está moi incómodo sacando balón, Sí. Tampouco ten esa valentía e esa fluidez para dividir, para conducir constantemente, que era o que pedía un pouquiño o partido, porque non é zurdo, é moi difícil Claro. para Sobre todo para porque el non podes amenazar, o sea, el cando divide Exacto. non pode amenazar, nadie se cree que vai a meter o balón No, na de área feito coa zurda, claro. fixo unha vez que se meteu, que lle fixeron falta Que lle fixeron clarísima, falta, sí, despois pero repetindo tal. Pero é eso, claro, os rivales déixanlle. Claro, home, déixanlle. claro, E logo está o tema do gol, do 0-1, que a xente bótalle moito a culpa. Eu creo que Loureiro fai o que ten que facer, que é irse co arrastre de Trigueros, porque José Ángel... Sí, Se desentendió. Trigueros, no, bienvenido a mi casa. No, José Ángel, a ver, é unha pauta bastante habitual no Depor, no? Pero cando hai un centro lateral eu creo que te tes que quedar co xogador. Non é o mismo se che mete un balón á área e tal que si estás xogando. E nese centro lateral, que iba a ser centro lateral sí ou sí, creo que te tes que quedar co xogador, porque na frontal, que era onde estaba José Ángel, non había peligro de nada. Entonces tes que quedarte co xogador e non empezar eses desajustes. Loureiro marcha con Trigueros, Quagliata non se entera de la película. Que era unha xogada perdedora en todo caso, porque incluso Quagliata cerrando ben con Arnaiz, se ese balón era peinado por Arnaiz ou quedaba o balón morto, chegaba, non sei ahora mismo se era Sola Sola está aberto, si claro, pedindo balón. Por eso mismo, entonces claro Que pasa? Que amenaza máis lonxana, sí, entonces desde logo, tes pero, que o sea, desentenderte del. Era rezar. O sea, era facer o que tiñas que facer, proteger a portería e rezar de que non houbera, pois eso, unha segunda xogada, sí, que un non cambio de orientación e que chegase sola, relativamente sola, claro. Bueno, solo, bueno. Sola. Non pasou, sí, pero bueno, eu aí tampouco. A Loureiro, que no caso no que estamos, non lle boto a culpa do gol, a pesar de que non estuvo ben, e démoslle un -1 moi claro que lle pa volver ao seu sitio. Pa volver ao seu sitio, que é décimo, e permitir que Ferllo quede noveno. Quede noveno. Por eso, por qué? Porque estaba por diante, levaban a misma nota. Estaban antes igual, se quedarían igual. Claro, quédanse igual. Así están estaban no, igual. Loureiro non estaba de noveno. No, no. Estaban así, Ferllo baixou e agora baixou Loureiro. Bueno, da igual, me voy a perder. Pensé que había programa 16, Lucía sigue sin entender o Power Ranking. Chegará. Pero pensé que se habían intercambiado. Esperade por Lucía. Ah, no. Esperade por Lucía. Malentendido. Esperade por Lucía que pensé que se habían intercambiado. Que chegará aquí, chegará. Seguimos. Es que hoy llevan un día conmigo, que no os lo imagináis, ¿eh? Lo digo en serio. Seguimos con Quagliata. A mí me puso muy nerviosa Quagliata otra vez ayer y bueno, toda la banda izquierda para él, absolutamente toda, hasta que Mella culpa de, fue para allí, claro. Equipo. Y centros a la nada y poco lo de siempre. Un No. Ah, equivoquei. Error. Ah. Error meu, era un -1, de feito baixou, era un -1. Te indignaste. Hostia. Sí, eu tamén. De feito, o Estaba -1. pensando, quen lle deu un 5 pa De feito, o -1 que levou por nota media, insistimos, sempre facemos nota media entre os cinco, a min paréceme incluso moi condescendiente co mal partido. Creo que eu son o primeiro que lle dei un -1, pero ahora Sí, no, revisando yo le di menos, eu sí, revisando yo le di o partido e tal non me gustou nada. A mí tampouco. Nada, falla no gol, como dicimos. Sí. A mí Pero é que tampouco. non se entera do asunto, eh. E logo está moi incómodo tamén en ataque. Obviamente, cando non está Yeremay por aí, Pero estás nunha illa, é moi difícil. Eu creo que se lle queremos poñer menos de -1, moita compartida debería levar Hidalgo. El equipo. Porque é que o deixou, Claro. tirounos León, Sí. sabes? É como en plan, a ver, Resólveme ti aí na Resolve ti, esquerda. No, claro. hombre, e Es que era aparte unha barbaridade como estaba e vacío aparte eso, eh. que aínda que lle fabriques o espacio a Clara ou Quagliata para que centre, para qué? Claro. Si non tes rematadores. Claro, Claro. o sea, é que non te, eso, o sea, non ten sentido ningún. E ademais porque o Granada deixaba, o Granada era move o balón hasta onde queiras, mira, tes ao italiano alí sola, pásalle. Pero ¿cuántos podcasts llevamos hablando de los centros de Quagliata? Muchísimos Sí, pero moitas veces sí que son, eu creo que moitas veces poden ser culpa del que se precipita, pero é que o En de Real onte, Sociedad B. Claro, pero é que o de onte era casi como que queres que faga? Sabes? Ya, Porque é que por además eso, volver claro. pa atrás non era unha opción, porque o equipo estaba tan mal estruturado que volver pa atrás Claro. significaba Era unha illa. Significaba Non había outra opción, prácticamente sí. volver a Loureiro, casi, ni siquiera había un escalón intermedio con Mario caendo por aquí, nin Stoic, era volver a empezar. Claro, era o que quería o Granada, era, vale, vai, dá la volta por outro lado que aquí non. Por eso me refiero, que cuánto tiempo llevamos hablándolo, porque Sí, un problema. Un problema. Y bueno, tiene un -1, Quagliata. Sí, non un cero. Non. Claro, y Nós tamén fallamos, y ahora no como sabemos dónde queda, ¿no? Sí, porque baixou. Baixou igualmente. Ah, bajó aunque no Baixou, tenga un sí, -1. Sí. Esto es una maravilla. Sí. Vale. Sube un posto Diego Villares sin xogar. Exacto. Sí. Merecido. Significativo. José Ángel. Madre mía, José Ángel. Ay, Lo Dios quitó en el mío, cómo descanso, dixo, lo quitó en el descanso por no quitarlo antes, eh, o sea. Pa min outra prueba máis de que lle pasa por encima o partido, uf, a todos os niveles. Eu escribía no artículo que fixen de Depor muere de pasividad e tal, que viña a dicir un pouco que si esto fose balonmano, o árbitro teríase cansado de pitarlle xogo pasivo porque foi o que fixo en ataque e en defensa. José Ángel, para acelerar o xogo, ten que xogar lento. E no momento no que vas perdendo non podes xogar lento porque entran as prisas, as precipitacións. Cando José Ángel tivo tempo, espacio para decidir, meteulle un balón a Mario Soriano nos primeiros minutos filtrao, descomunal, que é o único balón filtrao que hai prácticamente en todo o partido, que logo Mario controla medio mal, le chéganlle, tal, pero era un balón de semi-ocasión de gol. Que pasa? Que eso os rivales non cho permiten. Non cho permiten. Entonces, José ahora mismo está superadísimo, superadísimo, creo que non pode vivir con ese estrés No. de ter que acelerar, de ter que xogar rápido. Eu veixo tamén super rígido, non sei se é unha cuestión física da pubalgia Creo que señalamos e un demais. pouco o día que foi, porque José viñera volvera ben Sí. da lesión. Eu creo que foi en León, non? En León creo que foi o primeiro partido donde Diría antes incluso. Sí, Sí, desde o Nadal. Non sei, a min dou unha sensación en León que é cando o quitan e entra Sí. Patiño, non? Que o quitan e aí eu creo que desde aí non fixo un bo partido. No, no. De feito diría que fixo todos malos. Claro. Non sei, por eso a min dame por pensar en algo físico, porque sí que o vexo un pouco. E logo, claro, que teña que ir el a Eso non ten apretar sentido. arriba non ten ningún tipo de sentido. Nun equipo longo, si xa José lle custa, nun equipo longo vaille custar o triple. Bueno, levou un -3, unha das -3, peores notas. Una de las Sí, peores no, notas. Sigue sin Sí. entrar, obviamente, no top Una de 16. las peores. Una de las peores. Porque falta Sí, no, pero bueno, percebeiro. -3 ademais que é moi, o sea, é moi claro, o sea, quitan no descanso, eso xa é Claro. Sí, dice todo, sí. sabes? Por eso. É Bueno. máis, creo que se lle das a opción a Hidalgo de De quitalo antes. Sí, Ou de refacer a o sea, alineación. a eso iba, de Sí. rebobinar un pouquiño. Claro. Outra das cousas Creo que non o que non se dan os entrenadores. Ahora cos 5 cambios eu pensei que o iban facer máis, pero siguen sin atreverse os entrenadores a Sí, a Cando ves que algo non che funciona, quita do cambio. Sí. No, porque señalar moito. Bueno, É señalar moito. xa, Xa, pero é o que falábamos con Novio outro día, é deporte de A mí máxima me importa exigencia, máis ganar tío. que Claro, se un día Sí, pero igual o sea, perdes o vestuario por ese tipo de cousas, creo máis cun capitán. Sí, bueno, pero O problema é Bueno, metelo pero cando non está. José tampouco es un insisto. chaval de 20 años. Sí, Sí. pero bueno, o problema é Sí, metelo a ver, cando Claro, non puedo está. entender lo que quieres decir, pero tampouco É difícil explicalo, e sobre todo é difícil Me mentras parece non peor con Noubi que con José Ángel. mentras non haxa ningún entrenador que se atreva a facelo, pero é Bueno, que moitas claro. veces estás na media hora e ves que a cousa non che funciona por encima, o marcador xa cambiou, o sea, Claro. o escenario inicial Sí. que tiñas en mente xa cambiou. Ostras, porque todo mundo víamos que iba a meter a Patiño. Todos estábamos vendo a Era primeira como canto de o sea, cando te vas a atrever a facelo? canto vas tardar en meter a Patiño? No minuto 46, o sea, se fas o cambio no minuto 46 é que o levaba rumiando desde Sí, media hora claro. polo menos. Claro. Pois faino antes. Me parece moi difícil eso. Creo que o problema aí é apostar por José, que é evidente que non está. Claro, bueno. Yo creo que lo de apostar por José tiene que venir por el lado de la veteranía y de la experiencia en el Pois campo. eso, porque tirou no de galóns. Experiencia, pois eu creo que vai por máis que experiencia, por jerarquía. Eu creo Claro, que porque sí, por tener, sí, por eso. Eu creo que porque Pero el necesita certeza. Un rollo de que alguén que el pense que lle vai dar máis defensivamente, porque pasou o outro día, foi a Zubieta con Mario e con Ricky, e volviu a ver que o equipo se pasaba o partido correndo pa atrás e dixo, no, esto non pode ser. De novo, Xa, pero cada vez que o intento non pode ser. Pero acábache pasando. En gran parte un problema de estrutura, non de Claro. si a José o pos a correr 50 metros non é que vai dá igual, valer de nada. pero incluso aunque fora Villares. Sí. Aínda que fora Villares. Sí. Pero ao final iba a andar Villares pois coa mangueira apagando lumes, non é unha cousa Non chegas. Non é unha cousa que teña unha continuidade. Entonces, bueno. Bueno, menos tres para José Ángel y seguimos con Ricky. Sí. Yo salvé a Ricky, es otro de los que Eu salvé tamén. en este partido. Esa cara Foi unánime. de No, señor mayor. Pero claro. Eu dinlo cero, sí. Ah, pues, Sí, Pois eso. eu ser unánime, Estamos sí. Sí, tamén. Sí, pues Juanche tamén. Sí, debiu ser bueno, no, claro, sí, se todos lle damos cero. Sí. Bueno, unánime non, Leí yo ayer un tuit que levou un ponía cero. de un periodista que puso el Albacete juega peor sin Ricky y el Depor juega peor con Ricky. Genial. Non creo que sexa culpa de Ricky, de feito, No, Ricky no, cada claro, vez pero que es que collo curioso, ¿no? Ricky cada vez que colle o balón fai cousas con sentido. Sí, claro. Que pasa? Que non acompaña. Que non pode facelo el solo. Un, non é organizador. Dous, aínda que fose un organizador, organizar semejante causa é imposible. Non, No, claro, nin poñendo a exacto. Toni Kroos casi, quero No, no. dicir, Sí. moi difícil, moi difícil. Creo que fixo un bo partido, creo que entendeu ben o Sí. partido con balón, pero é que cando non estás acompañado, É moi difícil. Moi difícil, moi difícil. Sí. Un sólido Es que credes que se arrepinte? Quen me mandaría a min? Quen me mandaría a min Ai, espero que cruzar no. Lo cruzar comentó Jorge en cruzar a redes, Ricky estará diciendo, ¿qué hago aquí? ¿Por qué? ¿Por qué? De hecho, demonios? él antes de venir, bueno, antes de que se supiera que venía, hizo una entrevista, no sé para qué medio, que el titular era llegar a primera pasa por ascender con algún equipo. Ahora estará diciendo, tampoco vas a No era este. No, Pues, no dice cuándo, no dice cuándo. Pues a lo mejor no era aquí. Sí, home, Bueno, sí, eu creo que sí, o paso é sí, sí. evidente que o tiña que dar e está ben, pero evidentemente está sufrindo. Pero como tamén, Bea non o quere dicir, entonces xa o dixo eu, como os lo dijimos, Ricky non viña aquí a A a tiralo aí Nada, no campo e de solución, repente que o claro. Depor iba a empezar. O sea, o problema non era o medio centro, No. Solo. ou quen fora o medio, claro, obviamente, non era o único problema. No era eso, el gran problema. Claro. Seguimos con Mario Soriano. También lo hemos salvado. ¿Estás contento? Sí, e eso que non sí, non podo estar contento despois do que vin onte, no, Estuvo no. moi vigilado, Mario, a mí non foi o mellor, non foi o mellor partido. Estuvo No, moi non foi vigilado, nada. Mario, ayer. Moi vigilado. Para Sí. empezar, meteuse un pouco na boca do lobo co plantexamento de colocalo medio de Yeremay. Aí Sí. nese sector esquerdo, é que o equipo ahora mismo, e viuse na segunda parte, necesita que Mario interveña canto máis mellor. Claro. Eu entendo que o que quería facer, que era ubicalo en situacións nas que puidese recibir e generar máis peligro preto da área, pero é que non o equipo non era quen de chegar a Mario Soriano. Entonces, si apartas a Mario Soriano do xogo e tes un problema de xogo, pois o problema multiplícase. Sí, eu creo que o acercou máis aos leós. Exacto. Aínda así na segunda parte gustoume, sobre todo na segunda parte porque foi aquí o tipo que lle deu dinamismo, líder e intentar un pouco mover o Sí, foi avispero. o que lle deu un pouco de xeito a todo eso que non tuvo xeito. Facendo un partido pobre. Pero bueno, nese Sí, partido gustou, pobre, pero A ver, pois, démoslle un cero tampouco. Démoslle un cero, un suficiente, un sólido cero. Un sólido cero para estar a seguir Que debe líder. ser unha das notas máis baixas de Mario, con eso xa o dicimos. Si non a máis baixa. No, sí, seguro. Pero sigue líder. Seguro. Que Y sigue. seguimos con Mella. Voy. Aún no sabemos. Tengo el móvil aquí por si sale algo, pero bueno, no sé cuándo nos van a decir algo de cómo está. De momento nada. Velitas. Mella, velitas para Mella, que no sea nada. ¿Cómo lo vi? A ver, yo creo que a Mella hay que pedirle más, evidentemente. Moito máis. Tímido. Na segunda parte, cando entrou pola esquerda, empezou a atacar o espacio ben, de feito ten esa ocasión Cando se que pero lesiónase. Pero lesiónase, Pero se ten lesiona. esa ocasión que controla moi ben, pero logo ese segundo toque de aproximación malo, non pode finalizar. Que es cuando mejor está, cuando Sí. pasa para aí. Sí. Que eu pídolle máis, pídolle que ataque o espacio como fixo na segunda parte, que se atreva un pouquiño máis entonces non me vale ese partido. Prometía unha mellora e acaba lesionado, unha pena. Paréceme un xogador ahora mismo fundamental para o Y Deportivo. ya cuando se lesiona Mella, todo se va Exacto, al Sí, bueno, garete. exacto, porque foi o A sensación Foi aí, foi o sea, de equipo Adiós. morto, Plano de de decir, todo. E agora que facemos? Claro, xa era todo o mundo ao pé. Xa era todo o mundo ao pé, entonces plano de todo. Mella é un xogador fundamental para o Deportivo, sin Yeremay todavía máis, pero hai que optimizalo e hai que recuperalo. E creo que eso pasa por él, pero pasa tamén por Hidalgo e polo staff técnico de atoparlle un contexto no que flúa Claro, é que, e de recuperar, e que recupere imagínate o confianza. que falamos de non cambiar as cousas antes. Se o plan era buscar aclarados para Quagliata, non era mellor que fora Mella ese lateral teu? Sí. Claro. Se vas poñer unha base, se vas poñer unha base de estrutura de tres Pensé por que le iba a atrás. rebatir. No, comigo Claro, rebatir. o sea, quero dicir, se vas poñer, tes unha base de estrutura con tres máis ou menos atrás, con José, e a túa idea é mover o balón hasta levalo a un aclarado, porque ademais Quagliata estuvo moi alto, partía desde moi alto. Ostras, mellor a Mella. O que pasa é que na dereita non tiñas nada. Vaya. Vaya. Bueno. Qué lástima que hubiera un mercado aí atrás. Bueno, tiene un -1 Mella. E desde aquí esperamos Sí, é non sea nada. que non Esperamos sea que non sea nada. Que non sea nada, que ao principio eu pensei que non era moita cousa porque pensei que era solo golpe rodilla con rodilla, sobre A min todo deume pánico cando volvín A mí me a ver entrar, dio pánico tamén. cando volvín a ver entrar dixen eu, ah, ves, era un golpe, estaba tal, pero cando fai esa Que primeira va. conducción cara adentro e xa queda tirado así, dixen, uf. Eu A min dáme reconozco que me deu sensación pánico desde o primer momento, por lo que sea, Ti me dan, tes trauma con él. por lo que obviamente. sea, danme pánico as rodillas, pero Claro. cando intentou volver Claro, aí foi donde me a mí eso xa me donde fixo me saltar as preocupou, donde me alarmas. preocupou máis, claro. Creo que si non ten a rodilla apoiada, que creo que non a ten no momento, Non te non vai vayas ser a nada. fiar tú desas cosas. Non vai ser nada grave, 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 pero Claro. bueno, nunca Pero se sabe. un esguince pode que non cho quite nadie, pero además Ah, foi bueno, un eu gol, foi un golpe confórmome moi forte, muchísimo claro, con por eso. Ya, pero ahora pierdes a también ya también un tiempo, Ah, sí, Yeremay, sí. No, claro, é que veremos, veremos se non é un golpe solo, eh. Eu creo que, bueno, eu paréceme que a Ceuta non vai ir. O sea, aínda que solo sea un golpe fuerte, dá má sensación, despois de volver e non ser capaz de casi apoiar, paréceme que a Ceuta é moi complicado que vaia. Porque además é iso, é o partido de sábado. E é un problema. Ah, no, E é un un problemón, un problemón. Bueno, ya Mella que me duele la mano. -1 para Mella. ¿Dónde está ahora? Baixa ao Baixa. séptimo, Sí, Mella, e sube Lucas mándanos Noubi sen xogar. parte médico en comentarios, por favor, David. Sí, por favor, que lo saquen ya. Y seguimos con Stoichkov. Guau. Se sigue -2. apostando por Stoichkov. -2 e fomos moi condescendientes. Sí, para mí tamén fuimos moi buenos hoy. Sale aí no fora do top 16, un día máis. Se sigue E mira apostando que xoga por todos Chegou os a entrar? partidos no. No, Non, non creo que nunca chegou a chegou. entrar. No, e mira que está xogando. Sí. Bueno, pues, Bueno, no sí. que vai a temporada de pouco ranking. Igual ao Sí, principio bueno, sí claro. tería entrado, pero ahora mismo como empezamos Pues quizás eso lo dice todo, ¿no? absolutamente bueno, todo. Hidalgo sigue apostando por Stoichkov. Sí, volveu a apostar por el, non sei se foi a excusa do gol, pero non me sirve, A mí tampouco. porque ese gol Eu non sei aínda de que xogou onte Stoichkov. Claro, o sea, No. non sei cal era a idea de Estar aí de segundo punta. estar aí. Diría que É unha, Stoichkov estar aí é unha boa Diría que definición. Stoichkov tampouco sabe. Non o sei, o sea, De que non. Además eso que me parece, paréceme que lle pegou, o sea, empeora todas as que lle xogadas. pegou un con todo o respeto do mundo, que lle pegou un viejazo desto de estás ben, sabes? De un día estás bien e el día siguiente te vas a la cama a las 8 de la tarde pois ese sentido, porque non queda nada máis alá da inteligencia futbolística de pa estar no sitio, a saber onde están os espacios, pero non queda nada do futbolista que é o máximo goleador de segunda división nos últimos 5 anos, pero nada. Nada, Porque hasta ten un par de remates Sí, que eu sei, máis que ou vale, menos claro. Está mal físicamente, non claro, chega, pero aí pero aí te non la falla, mete. claro. Aí non falla, ten unha volea esta que se lle vai cruzada. Xa non che dixo disparo desde fora da área que fai un mal control e tal. Bueno, vale. Non era fácil, pero a volea esta desde dentro da área. La peor ley del ex del planeta. Tiene un -2. Que Boldini no estuvo ayer, por cierto. No lo comentamos. Lesionado. Sigue malito. -2, insisto, e gracia. E gracias. ¿Dónde? Ah, fora. É verdad. Sí, está fora. Olvídame. Es que van a quedar todos para afuera, a ver quién entra. Bueno, y seguimos con Zaca. Otra vez Zaca ocupó la punta del ataque. A mí me parece, es que me parece inexplicable. O sea, me parece inexplicable. En el momento en el que Hidalgo se sienta a hacer la alineación y vuelve a poner a Zaca, es que no lo puedo entender. O sea, no entiendo qué A mí aporta. ahora paréceme que No, ahora, pero lo mismo comentamos la semana pasada. Y otra Sí, vez, tes razón. lo mismo. Entonces podemos pasar ao siguiente. No, claro, es que no broma, lo entiendo. O sea, no sé qué puede aportar Zaca para seguir. apostando por el arriba. Eu vou enfocar de outro xeito. Eh? Eu vou non enfocar de outro xeito. E xa, por que non xoga Bil Nsongo? Claro, exacto. Por que non xoga Bil Nsongo? Se cando sale un e sale outro, a diferencia é abismal. Exactamente, por eso digo. Abismal e disme, no, es que Zaca tiene gol. Ostras. Ostras, que E onte sobre todo rouba despois de la semana pasada, además. rouba un bo balón e fai unha conducción con catro toques e dous toques Creo que o todo que el mundo la provocan é que se vaya pechando o espacio. Buah. Sí. É A que se ver, a mí defende solo. Tal Sí, cual. pero Sí. a mí paréceme, Vai tropezando a mí co paréceme balón. gravísimo. A primeira xogada do partido, que era, bueno, ao mellor Mario fallaba, pero E era unha xogada de gol. E genera o contragolpe que Arnaiz remata ao lateral da red que casi é gol. Claro. É que non É un gol que non marcas ti, un man a man que é man a man seguro, non marcas ti, e que casi che marca. Sí, Es que en el momento claro. en el que teniendo a otra persona arriba, el partido ya podría haber cambiado tan pronto Claro. de lo que fue, es que ya es preocupante a situación. As súas primeiras tres De feito, a xente, O sea, es que a xente eu creo que empeza a estar un pouco xa hasta o moño de Pois un pouco porque o que pasa co equipo, no? Claro, aos 10 minutos os primeiros pitos do partido, co partido xogado, porque antes do partido hubo pitos para Hidalgo, pero co partido en marcha, os primeiros pitos foron a Zaca, despois dese, precisamente despois dese pase largo de Ferllo, que era a súa terceira intervención, que a pincha moi ben, pero que despois Claro. Quedan nada. Casi lle pita cesión o árbitro, dudou, pero quen lle pasou aquí a Zidane, sabes? Esa xogada. E aí pitos de en plan, tío, xa. Sí. Xa Claro, está, xa está exacto. ben, sabes? Para min ten unha capacidade asombrosa de empeorar De empeorar todo o que pasa por el. Sí. O sea, non son polas súas botas, por el. Sí, O sea, paréceme no, es increíble verdad. que non vayas a acertar nunca. Claro. Pois lo consigue, tío. Incluso Entonces ahora equivocándote, xa me parece insostenible. Sí. Claro, que haxa unha persona. É que sobre todo, ademais, que meritocracia o tema ademais é eso? con Bil, Que mensaje o tema mandas? ademais con Bil, eu creo que temos de que diferenciar un pouco, porque a min ademais eu sempre estarei en contra de esto de no, para eso que jueguen los del Fabril, que seguro No. que lo hacen mejor. No. Non é que No, Bil claro. o vai a facer mellor por ser do Fabril, senón que nin é un mega elogio cara a Bil, senón é o demérito dos que están xogando. O sea, non hai Sí, claro. ningún que estea merecendo máis oportunidades cando hai un chaval que aunque solo sea por caixa sorpresa, porque ao mellor despois sale Bil de titular e tamén lle pode un pouco a responsabilidade. Seguro que sí, home. E non o fai ben. Pero probo, porque de momento Mira, que é o peor sí. que che pode pasar? Claro. Que Bil non che dé Exacto. o que che deu o día da Real. Pero é que Zaca tampouco che está Claro, dando. claro. Polo menos Bil o domingo tuvo capacidade de facerlle dudar aos defensas. Exacto. Claro. Sabes? Ten De molestar. Sí, Xa solo ganou eso. algún duelo. É un dianteiro pero funcional. noutro estuvo aí, Sí, turrando. sí. Si a No, Bil sí. lo hubieran encontrado en el mercado de invierno de la segunda liga turca, estaba jugando ahora mismo, si no fuera del Non sei, Fabril. a min ahora estaba jugando paréceme, titular. o sea, empeza es verdad. a parecer insostenible No, as titularidades de Zaca. non O sea, el que tiene que Non jugar es entendo. Bil, ya está, es que no hay más. É o o sea, punto de quero preservar a confianza de Zaca. Xa non ten Pero que xa non a confianza. ten, e xa non fai ten jornadas Ya no confianza. estás en non un a ten. momento para estar pensando Xa en non ten preservar la confianza e confianza agora de o único que Zaca. che pode O valer sea, é generarlle esa rebeldía. Ao contrario, Claro. Sí, séntao e que se rebele. Séntao e que se rebele. sí. Porque ahora mismo é que non Aínda ten non sei confianza. se lle chegará rebelándose, pero sí. Sí, intenta, No, sí, tiene que intenta jugar darlle un rumbo distinto a esto. Claro. A mí me cuesta un montón entender cómo no se fichó. O sea, quiero pensar, para mi calma mental, quiero pensar que se intentó y no se encontró nada Home, que eso pudiera. seguro. Bueno, no es lo que transmitió Fernando Soriano en la rueda de prensa después Claro, del mercado. porque estaban No dijo muy eso. Dijo cómodos. no quisimos fichar un delantero porque queremos apostar por Abegondo y tenemos a Bil y tal. Tampouco toparían un que lles encaixase Bueno, pero él 100%. dijo eso. Pero- Él dijo eso. Nos tenemos que quedar con lo que Sí, él dijo. pero A mí me é parece un error, es que é outro que non é ser, non estamos sendo aquí ventajistas nin oportunistas No, porque levamos poñede dicindo o directo de mercado. Exacto, levámoslo dicindo, un mes e medio, levámoslo dicindo un O sea, mes es e medio. inexplicable. O sea, tanto a gestión do nove como a gestión do centro da defensa é algo que é moi probable que che veña a morder no cu en maio, se non antes. Entonces é o rollo, pero bueno. Bueno, estábamos Menos tres sigue fora. Menos mal que iba a ser Zaca, Top menos 16. tres, ya está. Ya, Bueno, habíamos pero pactado aprovechamos a falar de Bil Sí. e xa Sí, queda ya. falado. Pero podémoslo repetir, eh. Bueno, seguimos con Patiño, que entró en el descanso. Bueno, lo comentamos antes también un poco, que entró en el descanso por José Ángel. Un sólido cero. Un sólido cero. Eu dinlle Otro. un. Sí, un Sí, a min gustoume. Sí, a mí tamén me gustou Patiño. Creo que ahora mismo, evidentemente por demérito do resto, pero é o xogador máis clarividente dese terceiro posto tan aberto no centro do campo, a falta de ver a Grajera, que se non o vemos será por algo, tamén digo. Grajera. Tamén o digo. Dios, a veces En que estrella estará? Cero minutos en 2026, eh? E xa estamos a 9 de marzo. Que cero minutos en 2026, cando estábamos a mediados de xaneiro, era, bueno, pues tampouco tal, pero 9 de marzo. Pero, insisto, ahora mismo paréceme o xogador máis clarividente, que máis certezas che aporta, o que máis tranquilo xoga, o que máis pausa aporta. Bueno, pois igual tes que probalo. Sí, eu sorpréndeme que cando o vexo entrar non lle noto esa presión. No, é que é un tío chill no bo e no malo, no? <laughs> Pesáballe o ano pasado que non tiña ese físico, esa mellora condicional. Quizá o que necesitas ahora. Exacto. Ahora nun equipo de absolutos dementes, <laughs> igual necesitas un tío que Claro. ni fu ni fa, non sei. A min o único que me pasa é que tampouco creo que teña todavía esa ascendencia Patiño pa Probablemente no. Para dicir, pois porque onte Hidalgo doulle as chaves no descanso. Toma, levas ti. Bueno, sí, puxo de interior esquerdo, pero sí. Tampouco, sí, bueno, pero é o rollo de vou cambiar algo e o cambio eres ti. E tampouco, o sea, pois como falamos de Ricky moitas veces, non vai ser o tío que colla o partido polo peito e diga, no, pasádeme a min que xa me encargo eu. Entonces, bueno, Porque é moi difícil, eh. No, claro que é moi complicado, máis si Ordenar o de onte era Sí, pero bueno, pero sí que estou de acordo con Xurxo que é como o que falamos de Mil. Proba, se non che está funcionando nada, descartaches a, o sea, Grajera descartáchelo polo camiño, últimamente tamén descartaches a Villares, proba de verdad, o sea, é que sobre todo porque estabas dicindo que necesitabas calma no xogo. Ostras, outra cousa non, pero Patiño eso sí que che aporta, no? Control. Calma non hai problema. No bo sentido. Ao final caíches na pasimonia e Patiño tamén non é un tío parsimonioso per se, sino que pode acelerar o xogo porque sabe combinar e porque non lle pesa ter o balón nos pés. Bueno. Defensivamente mellor do que parece, proba. Proba, porque estás dando saltos de mata. Bueno, nos quedan 4 y vamos a ir rápido por cuestiones logísticas que nadie entiende, pero yo sí. Luismi. A mí no me gustó nada Luismi. Terrorífico. Terrible, Luismi. De hecho, tiene un -2, Luismi. Dios, Parreño xa se estaba relamindo. Como casi lo tenía. Claro. Buf, a mí Luis me pareceu Sí, a mí me gustó. No. O que falamos de os xogadores que pasan polo banquillo para rebelarse, Luismi non se está rebelando de nada. No. E eu teño unha sensación, e é absoluta intuición. A Hidalgo non lle entra polo ollo Luismi e a Luismi non lle entra polo ollo Hidalgo. Tú crees? Sí. No sentido de que non congenian a nivel futbolístico, ollo, igual logo Hombre, lévanse sí, claro, ya. maravillosamente ben, nin creo que lle estea facendo a cama nin tal, pero dame a sensación de que Hidalgo non soubo entender a Luismi e Luismi non é un xogador pa o que lle está pedindo Hidalgo, todo o contrario. Pero é ti crees que é que eu falaba hoxe que chego á conclusión de que Luismi non pode estar no campo si fai vento, porque cae. Claro, logo O sea, é si lle soplas Luismi baixo ao suelo, e ti crees que iso é unha cuestión de incomodidade? Eu creo que chegou a este punto, sí, porque nin os balón parados saca ben xa. Eso é verdad. Buf, É verdad. onte foi terrorífico. Claro, Es verdad. que Luismi ao final viña para ser dominante con esa esquerda, unha esquerda descomunal, e non está amosando nada. Nada bueno, de nada. Hai unha incomodidade aí evidente, unha falta de confianza evidente, e creo que é algo mutuo, non buscado, non Pois, como personal, mellitas ni moitísimo menos, sino que non terminan de encaixar. Leva xogando toda a temporada, ou moita parte da temporada, de carrilero dereito. Hombre, cando Luismi ten que turrar aí el carrilero dereito, xa empeza mal a cousa. Pois para non entenderse mal momento, que como Mellita se Sí. pierda unos partidos. Sí, Que se vayan entendiendo. Va ter que empezar a Que hagan falar. terapia de pareja, por Altimira favor. máis chimbo é a solución. Sí, van ter que empezar a levarse mellor e a poñer pedras nas botas pa non caer cando fai vento. Sí, yo creo que lo de Chimo también, o sea, Outro melón aí por aí. sí, pero yo creo que hay algo más personal de Chimo, eh. O sea, yo a Chimo le daría muchísimos más minutos de los que tiene y yo creo que hay algo entre lo que se comentó cuando la lesión, de que él no tenía confianza, luego él también lo dijo que cuando jugaba tal, no sé, yo creo que hay algo más por ahí. No lo sé. É raro, É raro, desde sí. logo, é raro non pa ser titular, porque Alti está moi ben, pero senón sí que non o vaya metendo algo máis. Sí. Igual non volviu aporta ben de mucho, todo, Chimo. non sei. Bueno, Bil, ya hablamos de Bil, ¿quieres decir algo más? Es el mejor. Titular, por favor, no, y gracias. No, o que dixemos. Un 1. Titular, Mais por favor, un. e gracias. Un 1, ¿a dónde se va? Décimo Toma, terceiro. mi número favorito, Un pouco el de 13. ansia, ¿no? De... Sí. Un pouco de, sí. Non sei se é Energía. Bueno, Sí. o que lle pides a todo chaval que entra, que ven da canteira, non? Que podes estar máis ou menos acertado, pero polo menos joder, Claro, pero tamén me parece, liberado. o sea, póñome na súa cabeza e eu digo, que máis teño que facer? Bueno, Bueno, ven cando de eres un chaval que ven da canteira, pois tes Xa, que pero facer que cando máis. ves que Bueno, pois os teus competidores. Pois vólvelo a facer. Salir e facer Pois vólvelo a facer, Claro, sí, e facer sí, o que as veces que haga falta E se pa hasta semana non é que titular, pois vólvelo a facer e hasta que Creedes que vai ser titular? Yo creo que sí. Eu xa creía que iba a ser titular onte, ahora entonces, sí. Yo creo que ahora ya no le queda, es Eu que creo que no hay ahora vai nada en lo mover o que respaldarse, o sea, yo creo que ahora Claro, sí. pero bueno, que siga Sí, que siga Bea, así. bien. Ai, Dios, que nervios. Vuelos a Ceuta. Si non me vedes Y aquí no voy o a estar lunes, contigo para verlo. ¿Tú trabajas? Voume a Ceuta. Ah, pues pasa vídeos o algo. Enviada especial a Ceuta. De la embajada de Camerún. Bueno, y seguimos con Mulattieri, que también está suspenso. Sí. Por supuesto que está suspenso. Sí. Buah, eu Leva ese -1 e non sale porque ninguén E non sale porque ninguén levante man, pero efectivamente, claro. Sí. O sea, soupen que Imos quedar o Power Ranking en 15. Soupen que estaba no campo cando, o sea, non é por falar de Bil, pero cando que o fai moi ben Bil, porque ten esa paciencia que a veces non, que a veces necesita ter Sí. pa facerse o hueco e tal, e mirar, levanta a cabeza, que lle filtra un pase super guai. Aí me din conta que Mulattieri estaba no campo. Sí, Como, cando fallou, Sí. O sea, Es complicado lo de Mulattieri. No. Si non é por esa No ocasión non me está. Que da igual como sea la ocasión, da Está igual el momento, o sea, nun lugar moi oscuro. No está, no nun está. lugar moi oscuro Sí. Mulattieri ahora mismo. Sí. Sí. Bueno, pues un -1. Y el -1 también lo tiene el último, que es Escudero, Sí. que entró ahí al final. Yo lo había salvado a Sí, eu Escudero. tamén o salvei, creo. Pero Eu creo que vosotros- no, Ou un pero -1 xa ao final está moi vendido tamén. Sale aí de carrilero, Sí. non Por eso, pode claro. xogar de carrilero. Para meter balóns non puxo un balón ben, e mira que eso faino ben. E aínda que puxera ben, Hidalgo sempre insiste con ocupación de área, que aínda que ocupes área con xogadores dun 60, da igual. Prácticamente. Pode pasar que a Real B che regale dous goles, pero non é o habitual. Sí, non é o habitual. Hai máis fuera que dentro del Bauer. Sí, Dios. Es una locura. Menos un ademais tamén por non salir á zona mixta, por exemplo. Non descartamos que o Power Ranking acabe un Mario Soriano, ya. Mario Soriano e pois os outros do 25 pa diante. Claro. Pode ser. Bueno, pues así queda después del partido en Granada. Primeiro Mario Soriano, segundo Adrián Altimira, terceiro Villares subindo postos, cuarto Quagliata con ese -1 aínda que aí poña un cero baixando, quinto Lucas Noubi subindo postos sin xogar tamén, fala moito do que pasa Sí. sexto David Mella, séptimo Luismi Cruz que baixa dous postos, Germán. oitavo Germán Parreño que non termina de Es una caer locura. dese top 8. Bueno, pois aí Pois queda. así E queda. Milenson o decimoterceiro. Y subiendo, porque va Y subiendo. Subindo porque vai subir aínda Va a subir máis. seguro. Bueno, chicos, pues esto ha sido todo. ¿Qué? Que o Fabril é líder. ¡Ay, es verdad! Ganó el Fabril, empató el Liceo. Te cuento yo a ti. Pero é que tú sabes que o Y Fabril... ganó el Un programa de Básquet Coruña. fútbol. A ver, Y ganó el volvamos. Básquet Coruña, que estuve allí Yo yo. reconduzco esto, non pasa nada. O Fabril ganou outra vez sobre a bocina, o sea, Me gusta la épica, el Fabril. Confirmamos Sí. que teñen un idilio. Pero neste caso non é tan accidental, casualidade como queiramos chamar. No. O sea, eu Un creo equipo que que xoga. Sí, efectivamente. Sí. Nájera igualou a Bil con 12 goles no que vai de temporada. Como me alegro por Moi boa Nájera. temporada de Nájera. Además, non me parecía fácil despois do ano que tuvo No. Claro. en Logroño, pero Estalle dando moi ben a volta ao ano do último Sí. ano e estáse ganando probablemente, se non a continuidade aquí, porque ao final xa pasa de sub-23, xa pasa de sub-23 último e tal, polo menos é probable que sí que haxa equipos mirando. No Pontevedra xa temos a varios. Eh? No Pontevedra xa temos a varios. do Mirando ou que o queredes levar tamén pa alí? A cousa foi que pinchou o Oviedo. Pinchou o Oviedo en Ourense. Co Ourense 3-0, o sea, moi ben. Encima pinchou a Gimnástica Segoviana. Recomendamos a celebración do Ourense no vestuario, eh? Sí, En Twitter. sempre se recomenda. Podedes buscala, espectacular. A U de Ourense, Ourense bo. Pa rematar ahora sí, volve Liga F. Volve o Depor á banca Do o Barça. domingo contra o Barça e nada máis. E esa está mi participación. E o luns que vén non falamos. E cuando veña marcho. Non veño. Bueno, o precedente é facilmente mellorable. Sí, Desde bueno. logo, sí, en máis na casa tuveche 3 semanas pa preparar. Non é problema, confirmemos que non é problema de preparar o partido como pasou na ida, non? Que non houbo tempo para preparar o partido Veremos. na ida. Vale. O lunes falamos. Bueno, pues ahora sí, eso ha sido todo. ¿Queréis comentar algo más? No, por favor. No, Algún que sábado ás 9 en Ceuta. Por favor, basta de los partidos a las 9. Yo... Xa, esto. Sí, O sea, sí. vale ya, es que eso es insoportable. No, Tenemos no. tres partidos. Bueno, ahora ya hemos jugado uno, quedan otros dos a las Outros dous 9. ás 9. Bueno, son sábado, polo menos, un silver lining, Ya, en bueno. vez de domingo. Pero bueno, eu hoxe cando me tocou o despertador... Yo no entiendo cómo te levantaste. E iso que non durme. Os que dormimos. A mí me costó la É duro. vida hoy, eh. Sí, a mí Lunes perdió el Depor, jugó mal. Uf, vaya día. Bueno. Sí, é duro. Desde logo. Bueno, Pa Bea foi máis duro onte, pero... Va a ser Sí. más duro todavía cuando no tengamos para comer, así que nos vamos.. Sábado a las 9, el Depor contra el Ceuta, veremos qué pasa. Y aquí estamos el lunes Vémonos otra vez. lunes. Esperemos que por fin.